Hoxe presentamos a campaña de recollida de sinaturas. En pouco máis dun mes desde o BNG recollemos máis de 23.000 sinaturas que hoxe vimos a entregar como un signo do cansancio que hai nesta sociedade, na sociedade galega, ante o que é unha auténtica estafa como é a factura da luz. Un recibo da luz que está afogando a miles de familias, autónomos e que mesmo no día de hoxe volve a sufrir outro récord histórico. Por que os galegos e galegas non podemos ter unha factura da luz máis barata? Por que as autónomas, os autónomos, a pequena e mediana empresa do noso país, a industria, non pode beneficiarse da riqueza eléctrica de Galiza? Por que seguimos soportando os costes ambientais e sociais e non temos ningún tipo de compensación pola produción de electricidade? Vos pensade que as eléctricas están cobrando o que lle chaman esos beneficios caídos do ceo, que significa que pagamos a electricidade que costa menos producir igual que a que costa máis. Isto é como se nos vamos a un restaurante, pedimos un ovo frito, non, con patatas fritas e nos lo cobran a precio de bogavante. Pareceríanos un auténtico disparate, pero é o que está pasando co mercado eléctrico no Estado español, porque as eléctricas son as que dictan as leis que se publican no BOE e están o facendo para engrosar os seus beneficios e a costa de seguir exprimindo a cidadanía. Os gobernos, tanto o goberno galego como o goberno central, gobernan pensando no lobby eléctrico e non en poñer a riqueza do país ao servizo das persoas e do desenvolvemento económico.